necesito que esteades moi atentos, porque en realidad... Esta mañá, alumnos do CEI Xosé Luís Taboada participaban nunha actividade moi especial. Na biblioteca do colexio os nenos buscaron a Illa do Tesouro, pero non tiveron que remexer nin correr por a aula, nin cousa parecida. Os rapaces buscaron o tesouro dunha maneira distinta. A través de diferentes debuxos que a monitora Amalia Pérez lles ensinou, os rapaces foron creando contos. Historias que lle deron as pistas necesarias para descubrir o botín. Puso nunha maceta, plantou, vale? E arregou, como dixe a vosa compañera. Moi ben, Vamos, moi ben. Continuamos. Cando vedes unha cruz vermella, que vos indica? Meta o tesouro. Aí está o tesouro, non, esta non é o tesouro. Un hospital. Decidiu levala ao hospital. Por que o levaría ao hospital? Sí. Sí, no hospital, sí. Ti cando tes unha flor mustia, a levas ao hospital? Non, por que? Porque non é unha persona. Entonces, despois decidiu ir A floristería. á floristería. E que lle diría a floristera? Si lle daba esa flor, E para que? pois para vendela. E para facer? Un ramo. Vale, e que lle diría a nosa protagonista? No, Que non, por que? porque quería que se poñara ben. Claro. Unha actividade organizada polo Concello de Carballedo en colaboración coa Biblioteca Municipal a través do programa Letras Vivas da Consellería de Cultura. Las A que plantas sí, vale. le alucinaron a la chica y